O próximo 11 de outubro o triatleta de Ordes Iván Raña terá a oportunidade de conseguir un gran soño, gañar o Ironman de Hawái. A punto de partir cara ao seu destino, o triatleta recibiu unha calurosa despedida por parte de varios clubs de Santiago. Facer aínda o máis difícil, iso debeu pensar Iván Raña unha vez colleitados numerosos éxitos como triatleta, entre eles o Campeonato do Mundo no 2002 en Cancún. Agora o deportista natural de Ordes está inmerso no mundo do Ironman. Campeón desta proba en Austria, agora vai polo seu maior reto, gañar o Ironman de Hawái, que se disputa o próximo 11 de outubro. Yo ahora mismo creo que no soy el más rápido en bici, ni el más rápido nadando, ni el más rápido corriendo, ¿no? Creo que en los tres segmentos puede haber un tío más rápido, pero sumando las tres cosas y una carrera con calor y exigente, de los más resistentes sí que creo que puedo ser, ¿no? Por todos los años de entreno que llevo detrás, ¿no? E que quedar campeón desta proba supón facer o mellor tempo despois de nadar 3,8 km, facer 180 km en bicicleta e correr outros 42. Aínda que di que nunca hai un último soño, o Ironman de Hawái é un dos mellores que se poden cumprir e ata alá vai Iván Raña para intentar facelo realidade. Si tuviera que poner un título a mi carrera deportiva y tuviera que elegir, creo que elegiría Hawái. En su día hubiese elegido título olímpico de triatlón en 2004, 2005, 2006, pero más igual que por el entorno, por donde me vi metido, pero desde pequeño, como veía solo Hawái, Ironman, bueno, no existía el triatlón olímpico, pues siempre, y por mi manera de entrenar, creo que sí, me va más, es más de mi estilo, ¿no? Esta carrera. Iván, que marchará a semana que ven, levará con el toda a forza dos que como el aman este deporte e que o triatleta acaba de recibir unha bonita despedida por parte dos clubs de triatlón Arcade Inforhouse e Dexter, do Club de Natación Cidade de Santiago e do Club Atletismo Santiago. Foi unha despedida a modo de homenaxe para darlle forzas, as mesmas que se lle darán a Iván Raña cando volte, pase o que pase.